Bueno, pois por fin visitei o Regueiro da Cova en Verín de Begoña Vázquez e sorprendeunos con pratos francamente interesantes. Comezábamos cun panipuri de brandada de bacallau e pemento do Imbra, croqueta de boi da ría e a súa salsiña, baú de marisco ao vapor e empanadilla de alleira con mazá reineta e arzúa. Viña despois un stick tartar maravilloso de solomillo de vianesa, de biocop, briós da boa migalla, aceiroga e salsa da factoría do Lume. A continuación, disfrutamos dunha lasaña fumada no momento de queixo San Simón e cachucha de 3 fuciños. Para pasar ao seguinte prato do peixe, habería que refrescar un poquinho a boca, neste caso cun sorbete de maracuyá con yogur e lima. Desde logo, fantástico. E a continuación viña ese peixe, como non, Portugal ao lado, bacallau con broa e pataca, unha salsa deliciosa que se poñía como base dese bacallau. Despois, como non, un lomo de vaca madurado con demilase de castañas. Estaba precisamente, ademais, no seu punto verdadeiramente delicioso. E chegaban, como non, as sobremesas. Un xeado de frambuesa con nips de cacao, delicioso, fresquiño, agradable. Como non, sendo Begoña, por suposto, un requeixo das neves, mel e choco blanco con mandarina. E rematábamos pois con unha proposta fantástica dunha tarta de queixo, pistacho e tofe e unha mousse de choco e choco. Dende logo non perdades a oportunidade de visitar este lugar fantástico, Regueiro da Cova en Verín. Un traballo apostando por os produtores cercanos e cun equipo maravilloso que rodea a esta gran muller, Begoña Vázquez, unha crack.